Xornada intensa que se disputou esta fin de semana na segunda Futgal. O Sporting Lampón non tivo sorte e caeu contra o Milladoiro, unha liña que seguiu o equipo de Taragoña, que foi derrotado contra o S de Esclavitud. A diferenza do resto de equipos da comarca, os de Boiro e Rianxo non tiveron sorte nos seus enfrontamentos. Os de Taragoña caeron contra o S de Esclavitud con resultados finais de 4-3. O partido estivo moi igualado en ambas metades, marcando un gol tras outro en todo momento. Pero foi rematando a segunda parte cando os de Esclavitud non deron o seu brazo a torcer e adiantaron aos barbanzáns acadando 4 goles totais. Os de Taragoña conseguiron rematar con 3 goles, pero non foi suficiente para gañar o partido, que acabou cun resultado final de 4-3 a favor do Esclavitud. O equipo da comarca con estes resultados sitúase no 10º posto, a piques de entrar en zonas de perigo na competición. O Sporting Lampón rematou o partido contra o Milladoiro cunha derrota de 1-3. O equipo barbanzán comezou con sorte cun primeiro gol no minuto 24 por parte de Kevin Lojo, pero os de Milladoiro non se quedaron atrás e conseguiron sumar o marcador ao seu favor no minuto 30. Xa na segunda metade, os de Escaraboti non lograron estar ao nivel dos de Milladoiro, que nes atestaron 2 goles, finalizando a xornada cun marcador de 1-3. O Sporting Lampón sitúase así de antepenúltimos na clasificación xeral, unha zona de alto perigo. Con estes resultados, os equipos barbanzáns están intentando ascender postos a altas zonas da clasificación na segunda Futgal. As vindeiras xornadas levaránse a cabo con normalidade esta fin de semana entre os días 8 e 9 de novembro.